Bos días. Continuamos esta xornada que nos convoca alrededor de dúas persoas e de dúas figuras da nosa cultura moi queridas, Luisa Villalta e Xela Arias. Podo chamarlle nación, terra, paisaxe humana, xen oculto. Podemos pechar esa ventana. Así quero a espiral continua, sinuosa, delicada e interminável. É un texto de Xela que arestora se reactualiza nesta mesa como torna sempre en presente Luisa Villalta reclamando unha vida en movimento. Cecais, a súa actitude e coa súa actitude tamén trenzaron ese espacio corpóreo o da cultura feminista dos 80-90 da que Helena abrirá as pétalas diante de nós. Elas atravesaron a experiencia como materia carnal, expresiva e política que María Ruido incorpora nos seus proxectos. E hoxe entramos na obra de Luisa Villalta ou de Xela Arias dende outra posición tal vez, cecais non conciliadora, que como a elas se inxire no cotián e na perda. As autoras que van intervir fano dende a xenealoxía, porque a historia en continuo sabedes que é moi mala aliada para as mulleres e para o feminismo. Fano na procura dese momento que nos fai avantar e recoñecérmonos como diferentes e como independentes, e fano desde ámbitos diversos, unidas polo debate arredor do xénero, a sexualidade, as migracións, a crítica da cultura, que é, no concreto, o campo de traballo de Elena González, profesora de Literatura Galega na Universidade de Barcelona, ou que fora a área que so nome Revisión Histórica e Análise Crítica da Cultura coordinara Luisa Villalta no Foro da Cultura Galega. Elena González dirixe a revista científica Abril, estudo de textualidade do Brasil, Galicia e Portugal, e é autora de obras como Elas e o Paraugas Totalizador, Escritoras, Xénero e Nación, publicada por Xerais no 2005, ou máis recén, con María do Cebreiro, e tiña que traerla para que me adicaras, pero porque agora voltamos a estes signos, a estas trazas tamén materiais. Precisamos de novo o corpo, a escritura a man e o entretecer todos estes signos, pero, bueno, que teño unha casa. Canon e subversión, la obra narrativa de Rosalía de Castro. Ou máis recén con Manuela Palacio, Palabras extremas, escritoras gallegas e irlandesas de hoy, do 2008. A construción da memoria e as formas narrativas da historia ou as políticas de representación latexan no traballo como artista ou como investigadora de María Ruido, profesora así mesmo na Universidade de Barcelona. Nas súas exposicións e intervencións son unha constante palabras como resistencia, contrainformación, memorias migrantes ou transculturalización. Lembro unha iniciativa Ricaz que partillei corpos de produción no CEGAC en 2003 ou o Plan Rosebud, que é tamén unha das súas publicacións máis recén sobre imágenes, lugares e políticas de memoria, tamén do 2008. Agora ten a palabra Elena González. Xogamos ás cadeiras. Sí. Xogamos as cadeiras. E, ademais, cando me vexades facer así, quedamos en que eu as avisaba de que pechando directamente o micrófono de canto faltaba pouco tempo. Agora eu son Elena González. Agora intercambiamos espazos e propostas. Que non o vía, desculpa, non o vía. Digo o título, mentras. Por favor. Muros, corpos e linguas, e así, xa se está lendo. Xa se está lendo, sí. Veña. Ai, perdón. Ben, eu traio un longo texto escrito, pero evidentemente non o vou ler, só vou utilizar como guieiro, polo tanto, só poderei falar parcialmente de algunhas das cousas que me gustaría incorporar a esta intervención. En primeiro lugar, non só porque sexa protocolario, senón porque é necesario o agradecemento a quen coordinastes estas xornadas, a quen as pensastes dunha maneira non só para construir arquivos, senón tamén para xerar novos discursos, para xerar novas prácticas creativas. Parabéns, parabéns, parabéns. Eu agardo sobre todo a sesión que ven a partir de María Ruido en diante. Grazas pola oportunidade de volver a estar aquí a falar convosco.
Xelarias e Luísa Villalta son, de algunha maneira, o que me provoca pensar, pero a miña intervención non vai xirar arredor delas, sino que vai xirar arredor da articulación de espazos feministas no campo cultural galego nos anos 80 e 90 que tiveron consecuencias, eu creo que fundamentais para entender a cultura de finais do século XX e de comezos do século XXI. Así que o que eu me propoño de algunha maneira é tomar, non vou facer unha panorámica, non vou facer unha historia, porque nin é o lugar, nin temos aínda suficientes ferramentas para facer iso como compres, pero que pronto Marían Mariño e a Comisión de Igualdade nos dean ferramentas xustamente para traballar cos materiais que están por debaixo. Eu creo que por aí poderemos repensar con moitos máis datos. Polo tanto, non pretendo facer unha panorámica, nin quero facer unha memoria, polo tanto, non hai nada de nostalgia, aínda que o poida aparecer na miña intervención. O que me interesa dos 80 e 90 son algunhas palabras, algúns conceptos que me parece que nos poden axudar a entender o noso presente. Axudar a entender ou a interrogarse sobre o noso presente non significa, evidentemente, pontificar, nin predicar, senón falar desde un lugar. Entendáseme, polo tanto, así. E pareceme importante porque moitas das tácticas que se empregaron nos feminismos dos 80 e dos 90 e, desgraciadamente, varias das reivindicacións fundamentais dese período volven a estar na nosa axenda de urxencias. Nos parimos, nos decidimos, é un lema dos nosos días. Sae da nosa colección, sae do arquivo de moitas, de algúns de vós tamén, sen cambiarlle nada, seguiría sendo efectivo. A miña interrogación xorde a partir de dous conceptos, o concepto de celebración e do concepto de vínculo. Partir do concepto de celebración, evidentemente, significa tomar partido por unha lectura optimista e a partir dese concepto eu quería reflexionar sobre por onde deberían ir poderían ir as nosas tácticas nestes tempos de corrección e regresión misóxina acelerada. A celebración non constitúe apenas unha mirada optimista sobre a difícil negociación do xénero da sexualidade, senón que se artellou nos anos 80 como unha táctica da política feminista para favorecer o empoderamento, a afirmación e mesmo o contaxio dunha idea que a min me interesa moito, que é a idea da felicidade das mulleres. Braidotti, Rosy Braidotti, que non é nada sospeitosa de ser unha feminista parvuiña, conformista, feble, pode ser polémica, pode estar en desacordo con ela, pero desde logo parvuiña non é, di en Metamorfoses que a cultura e a ética da afirmación e a celebración serve para saírse dos estereotipos da negatividade que inscribían no xustillo, vai por María, xustillo, no xustillo da nostalgia os conceptos asociados ás mulleres, ao feminino, ao feminismo, no discurso normativo contemporáneo. O xustillo da nostalgia, e creo que isto habería que engadirlle o xustillo do sometemento, obrigaba a un debate binario, de tal maneira que, situada só na parte negativa, eu protesto, eu non teño, a mí me falta, a túa capacidade de acción se limita a unha acción de resposta, mentres que o que se nos propón coa celebración, o que se propón o feminismo desde a celebración é o de liderar o debate, é o de non ter un debate marcado. Nese papel, a celebración da xeneal, está aquí o seguinte, que non o vexo aquí, vale, non? Aquí, perdón, desculpas porque nesa vontade de celebración hai unha ferramenta que funciona moi ben e acaba de facer mención a ela Margarita na súa presentación, que é a das xenealoxías, non? Ese listado de autoridades
que alguén ou unha persoa ou un grupo desde un lugar escolma desde a Herstory, é dicir, de alguna maneira, arrumar unha escolma de nomes que serven para celebrar a liña de onde procedes, serven para afirmarte en positivo, serven para que autoricen as novas autoras que van saindo. Para min, a defensa dunha política de celebración desobediente tivo resultados moi proveitosos, particularmente proveitosos, nos anos 80 coa aparición de 3 revistas, a Saia, a Festa da Palabra Silenciada e Andaina, pero creo que tamén foi unha liña que, ainda que non fose dunha maneira moi consciente, empregamos nos anos 90 para afirmar incluir no debate galego o que estaban aportando as escritoras, as artistas e a propia crítica feminista. Creo que, nese sentido, partir da celebración e partir dos vínculos nos permitiu ser moito máis eficaces. Ser máis eficaces significa falar en términos de comparación, non de logros absolutos, pero como eu falo desde Cataluña podo comparar. O comparar queda feo menos na literatura comparada, non? Pois no feminismo comparado tamén nos debería servir. Por comparación, a capacidade de influencia do discurso feminista no discurso galeguista, patriarcal onde os haxa, tivo máis capacidade de cambio, máis capacidade de influencia. Falo desde Cataluña, onde todo isto é moito máis impenetrable. En 1982, perdón porque esta diapo non debía estar aquí, pero é culpa miña, en 1982 apareceu o número 0 da Saia, Boletín Colectivo Feminista Independente Galego. Fixadevos, no seu editorial, non o poderedes ler, pero leo vos o máis interesante, no seu editorial Manifesto, reivindicaba algúns fitos sinalados do movimento feminista do Estado, as segundas jornadas estatales de la mujer que se celebraran en Granada no 79, el primer encuentro de feministas independientes de Barcelona do 80 e as segundas xornadas feministas independentes do 81 celebradas en Vigo. A diapo que vos puxen antes era xustamente unha transcripción do documento das actas, digamos, das xornadas de Vigo. A Saia, o colectivo, reivindicábase feminista, independente, de todos os partidos e organizacións, galego, non facía falta explicarlo, evidente, e radical por considerar o feminismo unha opción política. Só hai outra palabra máis que se destaca en maiúsculas, está na parte de abaixo, que é ledicia. Pareceme extraordinariamente interesante. Se a Saia foi unha sorte de tomada violeta de terreo feminista gañado ao Monte Branco do debate galego, no ano seguinte, en 1983, aparece un dos proxectos axiais do debate feminista galego xunto con Andaina, que é Festa da Palabra Silenciada. O seu nome chanta se creas a partir dun paradoxo que é a celebración das silenciadas, que isto dá para seguir como vai evolucionando a revista e para de alguna maneira ter aí un termómetro de como se vai sentindo o avance da presenza das mulleres na cultura galega, pero o que me interesa evidentemente é que do seu nome se infire unha afirmación en positivo, unha afirmación da xenealoxía das silenciadas. Podería ter escollido algún outro fragmento, algunha outra páxina da revista, pero decidín poñer esta, onde aparecen os primeiros textos de creación do número 0 de Festa da Palabra Silenciada, porque como Marían Mariño sempre me recorda, Festa da Palabra Silenciada pasa do número 0 ao número 2, non ao número 1, que é ese Sen as bisagras. Ese Sen as bisagras é un poema feito con toda a intención para crear esa xenealoxía en tempo presente das escritoras que estaban xustamente afirmándose, non? Nese sentido, me parece moi interesante porque de novo se utiliza a xenealoxía como autoritas. Ben, é certo que esta idea de celebración que a mí me parece que é moi eficaz a nivel político,
que Rosy Braidotti defende que sitúa o feminismo no lugar da paixón ética e política, pois é certo que se pode ler desde outro punto de vista. Sara Ahmed, hai pouco, agora estábamos falando dos estudos culturais, da Escola de Estudos Culturais en Reino Unido. Sara Ahmed, na Promesa da Felicidade, di que o concepto de felicidade, a celebración, polo tanto, hai que situala baixo sospeita, e lembra que a herdanza do feminismo implica unha historia de tristura e defende, isto pareceme interesante, que o propio concepto feminismo está saturado de infelicidade. Nesa mesma camiño, nesa sospeita da felicidade, está Judith Halberstam cando está a pensar o queer e engade que, ao contrario, desde o punto de vista, desde a mirada dos avances queer, non é a celebración o político, senón que é a tristura, porque di que a tristura fura, enche de buracos a tóxica positividade dos tempos actuais. Está falando ela desde o queer en concreto, vale? E ben, aínda que a celebración, sobre todo se unha celebración sen memoria, pode levar a unha loulea, a unha impresión inaugural e a esa constante tendencia a empezar e reempezar de novo sen ter en conta a memoria, creo que tampouco hai que menosprezar a súa capacidade como xeradora de novos relatos e de novas políticas, aínda que esa celebración se limitase a ser entendida en términos estratégicos. Xa sei que despois dos debates sobre o esencialismo estratégico de Spivak, a cuestión da estrategia sempre se pon en cuestión, pero, en fin, non sei, teño a sensación de que é interesante e necesario agora. Ben, volvendo ao rego, o caso é que a Festa da Palabra Silenciada parte xustamente desa necesidade afirmativa, desa necesidade celebrativa. A idea, a necesidade de celebrarmonos nosoutras, xa se recolle nun dos debates das xornadas do feminismo independente de Vigo, que se ANACO, que aí vos ensino, onde María Xosé Queizán decía que había un lugar para as escritoras. En realidad estábamos inaugurando un espazo e había un lugar na cultura galega. Isto é moi importante porque ela o explica dunha maneira moi clara. Ela di no 80. Nosotras, las mujeres, decía en castelán, porque esta é a transcripción da súa intervención nas actas, nosotras las mujeres, e a parte de arriba, non podemos ser patriotas como ellos. Reivindicar la patria es reivindicar el poder. Patria, padre, patriarca, patrimonio, patriarcado, patrón, etc. La misma raíz lingüística para expresar la misma idea, el poder. Las organizaciones patrióticas, abertzales, etc. no pueden ser aceptadas por nuestra mentalidad, es evidente. Por eso use siempre la palabra nación, que esa sí que la hacemos nosotras. En 1983 aparece a outra revista que compre ter en conta neste período, que é a revista Andaina. O editorial e a nota non son tan celebrativos, evidentemente esta é unha revista de denuncia e protesta, unha revista do movimento, pero acaba con fórmulas moi persoais, moi directas, saudando, felicitando, dando bicos ás lectoras. E a mí isto tamén me parece moi interesante, utilizar os afectos para crear complicidades que xeran comunidades inexistentes neste momento, que serven para construir comunidades emerxentes. A táctica non é nova, isto xa viña polo menos do feminismo norteamericano. A mí sempre me interesa citar neste tipo de casos a Witch, a conspiración terrorista internacional das mulleres do inferno, porque, de alguna maneira, actúan como referente do tipo de accións, da maneira de actuar no espazo público, da maneira de utilizar o corpo e de botar a lingua do feminismo, botar a lingua así, que imos atopar no feminismo galego dos 80 e dos 90, aínda que non o teñamos ben documentado, sabémolo ben.
Non estou dicindo que o feminismo galego lese directamente ou soubese directamente do que pasaba no espazo norteamericano, está por ver, pero o feminismo galego era moi lido, tiña moita sede de ler, e tiña moitas conexións directas, ainda non lo contaba hai un par de días Isabel Núñez, non? Mouriz, perdón. Teño que mirar para Ana porque estaba ali e eu sempre me fago un lío cos nomes. Acaba de sair a segunda edición en castelán, aumentada, dos manifestos de Witch en La Felguera e na introducción Susan Wilbur di unha cousa que a mí me parece que é interesante, que ten que ver coa celebración como unha ferramenta política, non? E como unha ferramenta de cambio, como unha ferramenta de provocación, ainda que disto María sabe moitísimo máis que a min. Di ela, durante estes tempos salvaxes, fala de finais dos 60, queimábanse suxeitadores públicamente ou a feminista T. Grace Atkinson se negaba a fotografar xunto a homes. Tamén se teorizaba moito. É nesa época cando xurdiu o xermolo de moita da literatura feminista considerada hoxe como clásica, pero tamén a xestación e acción de grupos armados de mulleres que levaron a cabo accións xenuinamente feministas contra a industria pornográfica, o control da natalidade sobre as mulleres do terceiro mundo ou polos dereitos das mulleres presas. O que se nos está contando para contextualizar as Witch nos podería servir, salvando algunhas diferencias, nos podería servir para radiografar que o que estaba pasando no feminismo dos 80. Nos contaba Isabel Mouriz, por exemplo, cando unha das do grupo pasara por Santiago co seu corpo espido maravillosamente pintado. Quero decir que estaban as feministas ocupando o espazo, estaban provocando a moral patriarcal e católica que agora nos aferrou. Ben, indubidablemente, Andaina é festa da palabra silenciada, falan desde lugares distintos, pero a mí o que me interesa é o que está pasando neste momento. E como dicía, como insinuaba no último número da festa palabra silenciada, algo que me parece extraordinariamente potente deste momento é o feito de que se forma un triángulo entre pensamento, acción e creación. E non o fago só porque o triángulo nos quede bonito, nos quede simbólico, pásame como dos paraugas, non? Tiven que pedir perdón porque o de falar de paraugas en Galicia era como moi obvio, cando decía elas o paraugas totalizador. Non fago só por iso, porque realmente conceptualmente me serve. Ese triángulo que a mí me remite a mesa de Judy Chicago, a Dinner Party, pareceme que forma parte do que fixo máis forte, máis influinte, máis creativo e máis interesante o feminismo galego. E me parece que iso nos podería dar para pensar. A outra idea que me interesa, evidentemente, é a idea dos vínculos. A idea dos vínculos está xusto por detrás de todo este debate, non? Non vou agora entrar no vínculo porque creo que se deduce, pero falar de celebración e de vínculos tamén me leva a pensar nunha especie de nube de tags do feminismo galego nos anos 80 e 90. Unha nube de tags que para min sempre leva textos de creación, precisamente por iso, porque teorización, acción e creación van da man, non? Aí podedes recoñecer algúns versos, supoño. Ben, cando titulei a miña aportación, a miña intervención, quixen subliñar a propósito, e vou rematando porque me debe ir tocando, dademe 5 minutiños, eu destacaba 3 palabras: muros, corpo e linguas. Muros, sen ningunha dúbida, os muros para min son ese espazo necesario onde nos encontramos. De alguna maneira, as revistas feministas dos 80, as feministas galegas dos 80 e 90, cumpriron ese papel de muro no dobre sentido. Muro
no sentido no que utilizan, por exemplo, The Uprising of Women in the Arab World, con esa maravillosa reinterpretación de sí mesmas en clave Occidente e Oriente, utilizando a imaxe de Elizabeth Taylor en Cleopatra, é dicir, muro porque é o sitio onde ti podes decir o que ti queiras, é o lugar de acción, muro porque é tamén un lugar de referencia por onde ti podes pasar, ese é o papel que cumpren as revistas, o de poder chegar a xente que está fora do teu circuito e que pasa por ali, aínda que a túa revista en principio teña unha circulación controlada. Muro na idea que ten o hip hop, como lugar onde podes facer pintadas. Algún día teríamos que facer algún catálogo coas pintadas que aparecen, por exemplo, en Andaina, de todo o movimento feminista, sobre todo na primeira época, non? Ou era comezos da segunda, Mariam, corríxeme, que non o lembro. E tamén me interesa a idea de muro, porque isto nos remite ao Facebook. Polo tanto, a idea da revista como un lugar onde se pensa, onde se xera acción e onde se crea, porque non nos esquezamos que a creación é un dos laboratorios do pensamento. Moitas veces son as poetas, as cineastas, as pintoras, as fotógrafas, as que consiguen plasmar dunha maneira moi sinxela algo que teorizado nos resulta extraordinariamente complexo. O muro é para min o lugar do vínculo e ese é o sentido de que o destaque, non? Outra palabra a outra idea que me interesa asociada ao muro é que esta idea de comunicar no público, esta idea de crear vínculos, poderíamos poñela en relación co concepto de prestixio. O concepto de prestixio é un concepto intangible e que a mí non me interesa só desde unha lectura puramente institucional. Hai un par de anos propuxemos, sacamos o manifesto O xogo das cadeiras, que é un manifesto que podemos debater todo o que queiramos, e que de alguma maneira o que facía era poñer en evidencia a falta de mulleres nun espacio como era a Real Academia, podemos falar do Consello de Cultura Galega e podemos falar de moitos outros sitios. Cal é a cuestión? A cuestión, o que hai, o que a mí me interesa detrás do xogo das cadeiras, e aquí están algunhas das que escribiron o texto e poden intervir se queren, era a necesidade de reivindicar non a muller, ainda que se dixese en plural, a figura da muller como algo intercambiable, senón que as recoñezan a aportación das creadoras e das pensadoras en igualdade de condicións, eso que se estaba reivindicando. Era o recoñecemento do seu saber, non de que fosen mulleres, non? Pero non é non é isto que a mí me interesa do prestixio, tal como formula, por exemplo, Sara Ahmed. A mí o que me interesa do prestixio é que nós podemos xogar a que algo pode ter moi boa reputación ou que algo pode ser moi necesario. Isto é intangible, isto non se cuantifica. Vale? Cando nun momento dado a finais dos 90 unha editora como Xerais empeza a ter sede, necesidade, fai todo o posible para ter narradoras, é porque sabía que o seu prestixio como editorial e a súa aportación ao discurso cultural galego pasaba por incorporar as mulleres creadoras. Podemos logo falar de en que termos se pode negociar, pero para min iso é moi importante, temos unha ferramenta, traballemos con ela. A reputación, a boa ou a mala reputación, nos podería dar para falar. A min o que me interesa é que se sabemos utilizar a reputación ao noso favor, podemos facer cambios. Outro elemento que me interesa, os outros dous elementos que me interesan son a cuestión dos corpos e da lingua. Dos corpos non vou falar case nada porque isto dá para 70 teses de doutoramento, múltiples exposicións, etc. Pelis, é verdade, pelis, que non nos esquecemos xa. O corpo como lugar desde onde pensamos. Isto me parece extraordinariamente interesante, porque sempre estamos, sobre todo na cultura galega, temos este vicio de pensar desde a nación, e entón a nación, cando intentamos vertebrar, non acabemos que partamos dos corpos, partamos da experiencia dos corpos. Que é o que está pasando aí? Bárbara Kruger decía, repetímolo case como un mantra, que o teu corpo é un campo de batalla, e de feito era o campo de batalla neste momento. Para rematar, a outra das palabras clave, e esta sí que non a sei formular moi ben, pero non quería deixar de
de dicila é linguas. Digo linguas e non linguaxe. Todo o debate sobre linguas, linguaxe que aparece a partir dos anos 70 pasa igual que o corpo. Permea o todo, atravesa o todo, non? Pero a mí tamén me parece que unha parte deste debate sobre a linguaxe, como facela nosa, algo que no caso, por exemplo, de Xela Arias en Intemperio me chega a momentos extraordinariamente intensos, extraordinariamente políticos, todo este debate hai que como devolvelo ao corpo e devolvelo ao goce, non? A mí sempre me gustou este poema de Gilca Machado, que é unha escritora brasileira que case ninguén coñece, ou seja, que non pasa nada, pero que fala, bueno, non pasa nada a que non o lee, porque o texto é extraordinario, fala da lingua de moitísimas maneiras. E creo que, se en vez de partir de limitarnos a debater no discurso sobre a linguaxe, que nos ven dado, en fin, desde os anos 70 ata agora, puidésemos concretizar, puidésemos ir á lingua, a esa idea de lingua extrapolada e que sae desde o corpo, poderíamos recuperar esa dimensión gozosa. Iso que a mí me interesa de Gilca Machado, porque Gilca Machado fala de o lingua ideia, o lingua sensación, encheu de min e deixa-me oca, língua lámina, língua labareda, língua linfa, língua cáustica, língua cocaína, língua de mel, língua de plumas, língua lama, língua resplendor. Perdó, que em surt en català, esta é a paixón que a mí me parece que podemos e debemos recuperar xustamente das mulleres nos anos 80. Grazas, Elena. A lingua éncheme de min, Luisa Villalta, tamén. Son un par de apontamentos, porque eu teño artigo nesa salla, artigo en Andainas, artigos en Festa da Palabra Silenciada, fixen a maquetación e son a responsable de saltar do 0 ao 2, que era Rosalía. Queremos o número 1, sabe? Queremos o número 1 da festa. E faremos agora o número 1. Pero hai unha cousa tamén, hai unha cousa interesante no discurso, mentre andamos mudando, que comezou como Festa da Palabra Silenciada e despois agora chamase Festa da Palabra. Co cal, recalcamos eso. Comeza como revista galega de mulleres para a visibilización e agora é revista feminista galega. Por tanto, escriben señores feministas, que teñen tamén ese dereito á mudanza. Tamén son indicadores esos anos, non quero estenderme, estás, María, cando queiras, pero son indicadores os inicios dos 90 e cando aparece o selo de Xerais, mamá fe, sai aí, ora estou falando de mí moito porque é o que máis me lembro, e por esas cousas que saíron, pero son indicadores que aparezan esas tres revistas con posicións moi diferentes. As de Andaina chamábanos as literatas. É dicir, co cal era plural o movimento xa, ata chegarmos xa ao título que dá Feminismos de María e Olga, non? É dicir, era xa plural, e iso tamén é moi ricaz, non? Non tiñamos xa por que herdar esa ilusión de unicidade. Ben, María Ruido, política de representación, sabedes que, claro, non quero irme tampouco cara ao campo da imaxe, pero ela se vai ir cara ao campo da imaxe. E hai un texto fundacional tamén que John Berger, que é un dos grandes feministas nese sentido, cando fai Modos de ver, unha serie para a BBC, que instaura pola primeira vez a ollada sobre a representación na arte occidental e diz as mulleres teñen que pasar de ser miradas a mirar e ser capaces de ser voyeurs tamén. Toda, a historia era obxetos para ser mirados, e aí estamos entrando con María Ruido nun título interminável que se o leo chegamos ao descanso, Axendas diversas e colaboracións complexas, feminismos, representacións e prácticas políticas no final do século no Estado español, supoño que no final do século XX, porque o XXI tamén está a punto de fenecer, polo tanto non sei de cal século vas falar. Probablemente. Vai ser máis curto o 21 co 20 aínda. Bueno, a miña intervención se chama Axendas complexas, Axendas diversas e colaboracións complexas porque sempre atopei que era complicado a conexión entre a realidade e as axendas institucionais, sobre todo como nos anos 80 se comen as axendas institucionais moitas das cousas que nacen da vida, da praxis cotidiana, e como pasan a ser fetichizados, cosificados, moitas cousas que se deben a
a rúa e os corpos na rúa. Bueno, primeiro teño que decir que non sei moi ben que fago eu aquí en medio de tanta literatura e tanta poesía, porque claro, a miña relación co mundo literario pois é persoal e de admiración por moitas das mulleres das que estamos falando, tamén de algunhas das revistas que comentaba Elena, sobre todo con Andaina, pero efectivamente eu veño do mundo da imaxe, neste momento do mundo do visual. Dende ese punto vou a falar. E vou a falar, tamén teño unha larga cantidade de páxinas, pero vou a intentar non leelas e a tratar de resumir algúns dos contidos, empezando pola miña posición, polo meu posicionamento onde vou a falar. Vou a falar fundamentalmente dos anos 90 e dos primeiros 2000, porque é o momento en que eu empezo a traballar, a finais dos anos 90. Os 80 os coñezo como investigadora, os 70 e os 80 os coñezo como investigadora e, sobre todo, os coñezo a partir de un proxecto que penso que foi importante para o repensamento das relacións entre políticas e poéticas artísticas, que foi o proxecto Desacuerdos, no que eu participei como investigadora no equipo de feminismo xunto con outra galega que é Fefa Vila, unha socióloga que leva moitos anos como eu fora de Galicia, e con outra muller que é Carmen Navarrete, unha artista de Valencia, que conformamos un equipo que intentaba mapear algunhas das liñas de relación entre o que foran os contextos políticos e as prácticas artísticas, fundamentalmente a partir dos anos 70. Vou a falar, dende logo, dun punto de vista subxectivo, o que me levou a min a comenzar a traballar nesta liña e que, por desgracia, tamén me levou a estar fora de Galicia, porque nese momento, cando eu estaba estudiando na facultade aquí, nos principios dos 90, non é que non houbera mulleres traballando no mundo da arte, pero digamos que ese concepto que tanto saiu e tanto sairá, que é o de xenealoxía, que é unha das cousas que descubrimos precisamente en Desacuerdos, que teñamos unha xenealoxía máis das anglosaxonas, máis das francesas, que precisamente a nosa propia xenealoxía. Isto é moi triste descubrilo, pero é así. Precisamente a pouca xenealoxía que eu coñecía, que tiña ao meu lado, pois era de pintoras expresionistas, e eu non sabía moi ben o que quería, pero sí sabía moi ben o que non quería, e o que non quería era facer cuadros neoexpresionistas. Nese momento, bueno, nos 80, nos 90, é onde comenzamos a traballar unha serie de mulleres que, bueno, por razóns xeneracionais, non estivéramos na loita antifranquista, non estivéramos nesa doble militancia, non estivéramos nunha serie de procesos que teñen que ver cos procesos dos movimentos sociais no Estado español. Chegáramos, digamos, tarde a ese momento, pero tampouco tiñamos claro que todo estivera feito. Tiñamos unha igualdade legal, que é curioso porque as miñas estudiantes agora e os meus estudiantes consideran que os tranquiliza, non? Que está todo xa feito. Penso que todos, cando temos 20 anos, pensamos que está todo xa feito. E logo te das conta que non. Antes decía Elena que moitos do noso día a día ahora, dos nosos lemas,
siguen sendo os mesmos cos dos 80. Desgraciadamente, o noso corpo sigue sendo un campo de batalla, probablemente o será sempre. O triste é ter que volver a sair á rúa para pedir unha lei de aborto que faga que o aborto sexa un dereito legal e que se faga en condicións. Parece que estamos nunha roda que xira e xira e non saímos dela. Bueno, decía que vou a falar desde esa subxetividade dunha persona que comeza a traballar nos anos 90, un punto de vista que, por certo, e isto as poetas o saben mellor que ninguén, cando o practican as mulleres é unha cousa pequeniña, doméstica, e cando o descubren os homes, no cinema actual está sendo descoberto por algúns homes, e de repente é un punto de vista absolutamente revolucionario. Xa se sabe que cando as cousas cambian de xénero, a linguaxe é moi perversa. Bueno, pois vou a falar dende aí, que é a única maneira da que podo falar, porque a corporeización me parece fundamental, ese falar dende o corpo, un corpo problemático. Esta era a muller que eu quería ser cando eu comecei a traballar no mundo da arte, a maravillosa Hannah Wilke. Eu non quería ser Menchulamas, nin Berta Cáccamo, o sinto, de verdade. Eu quería ser Hannah Wilke, quería ser Martha Rosler, quería ser Adrian Piper. E, sobre todo, despois descubrín que quería ser Maruja Mallo, pero eso descubrín bastante máis tarde. E iso forma parte deste roubo, desta manca de xenealoxía que ten que ver ca nosa propia historia e ca nosa chamada memoria histórica. E non podo deixar de falar dos acontecementos do último fin de semana. Antes decía Margarita que estivemos traballando aquí nun proxecto que se chamaba Plan Rosebud, un proxecto sobre a memoria histórica. Nese momento en que parecía, polo menos, capaz o Estado español de facer unha lei de memoria, neste momento xa nin eso, un proxecto feito dende Galicia, un proxecto comparativo, non solamente a literatura, sino que existe un cinema tamén comparativo con outros ámbitos, en concreto con Gran Bretaña, que é un lugar, Londres, onde eu vivín unha temporada e onde se produciu tamén sería un proceso transicional o que sería a globalización a través do eixo atlántico Reagan-Thatcher e que influiría poderosamente, por exemplo, na nosa reconversión industrial. Non podo deixar de falar dos acontecementos e do tratamento mediático, porque me parece que a morte de Adolfo Suárez outra vez volver a insistir nese relatorio institucional da narrativa transicional sobre que Suárez e o rei nos trouxeron a democracia, forma parte desa rolda de volver outra vez a decir non, señores, non, a democracia atrouxo os corpos que estiveron na rúa, entre eles os movementos sociais, entre eles moi importantes os movementos dos feminismos, dos diferentes feminismos, movementos de gays e lesbianas, movementos veciñais, etc., etc. Eses son realmente os protagonistas de que o Estado de Dereito, o pouco Estado de Dereito que temos nesta frágil democracia, sexa posible. Pero creo que ten que ver o tratamento mediático, esa reafirmación nas políticas de memoria, ten que ver tamén con isto que estamos falando. Eu, nese momento, na universidade, a verdade é que bonita música. Nese momento teño que decir que a miña educación política, eu veño dunha familia mitad nacionalista, mitad comunista, imaginade as navidades, como son. Eu veño dunha familia militante,
con avós que foron enlaces dos maquis, con toda unha xenealoxía política detrás, que nese momento, cando eu era moi xovenciña, nos 80, nos 90, eu rexeitaba bastante. Me descubrín realmente a miña educación política. Logo teño que descubrir que o que aprendí na casa tamén foi moi importante na miña vida, pero sobre todo ten que ver co feminismo autónomo. O feminismo autónomo para min foi unha praxis vital e unha praxis política fundamental. Os grupos de conciencia, as asambleas feministas universitarias, a través delas descubrimos estas primeiras xornadas de Granada, estas primeiras xornadas, empezamos a descubrir un pouco as nosas aboas, as nosas irmás maiores, as nosas nais, e descubrir que sí que leeran precariamente porque moitas cousas non estaban traducidas. Ese é un grande problema para nosas reivindicacións en xeral, que tardaron moito en traducirse mulleres como Betty Friedan, como Sulamit Firestone, como sobre todo a teoría fílmica, que para min foi fundamental. Me gustaría remarcar o importante esforzo de contextualización e traducción que se fixo neses anos. Como vos decía, a través de desacuerdos descubrimos unha serie de mulleres que está moi ben todo eso que nos viña de fora do ámbito anglosaxón, pero descubrimos que descoñecíamos a mulleres como Luisa Sánchez Saornil, como Maruja Mayo, como María Blanchard, que todas as mulleres da República que fixeran grandes cousas polo avance das mulleres en todos os campos nos resultaban descoñecidas, e a través de desacuerdos e a través da propia praxis dos meus primeiros anos, descubrín algo que me parece especialmente preocupante e que creo que está absolutamente instalado, que é o xiro temático da praxis feminista. É dicir, no mundo da arte houve un momento que ten que ver con ese proceso de reacción dos 80, con ese paso das políticas de clase ás políticas de identidade, un momento fortísimo por unha parte, porque aparecen pois desde a teoría da performatividade a toda a teoría queer no seu peso fundamental, no seu peso político fundamental, pero a través destes 20 anos que pasaron hai un proceso de museificación, e digo museificación porque de repente todos parece que se cosificou e ser queer significa ir ao MACBA a facer un taller de posporno. Digo MACBA porque igual no CEGAC igual tamén hai, pero non estou tan enterada, pero estades a tempo, por suposto, de traer algunha das estrelas da teoría queer a facer penes de plástico. Non sei, penso que é moito máis serio. Unha despolitización, unha cooptación preocupante é que unida a esta falla da memoria, pois se convirte no que descubrimos que nese momento, que xa nos 90, pero sobre todo nos 2000, se convertirá o feminismo, que é nun caixón temático. Unha serie de temas que son temas de chicas, sobre todo cousas tan fortes como escoitar que traballar sobre o tema das sexualidades, traballar sobre o corpo, traballar sobre as identidades familiares ou sexuais, eran cousas de nenas. A ver, isto sigue reafirmando que hai unha identidade básica, unha identidade moderna, Dios mío, cando xa pasamos o posmodernismo fai anos, volve unha serie de identidades fortes que volven a ser
heteronormativas, masculinas, blancas, etcétera, etcétera. E resalto de blancas porque agora que estou en pleno debate decolonial comigo mesma, porque traballo en mitad no norte de África, a mitad aquí, pois claro, teño un debate grande con este tema das identidades, cando de repente descubres a Gros Fogel e che dai un cachetazo en plena cara e di que, bueno, que a cuestión das identidades e de pasar, de pensar que as identidades xa non existen, eso pasa no primeiro mundo, pasa no ámbito do ser, que diría Fanon, pero non no ámbito do non ser, non? Sempre hai que pensar que estamos falando de un ámbito bueno, pois moi restringido e que as nosas palabras son válidas aquí e agora e nada máis. Tamén hai que pensar que dentro do ámbito do Estado español existen periferias, existen centros. Eu non sei moi ben de onde falo, antes decía ela que falaba de Cataluña, non teño nada claro de onde estou porque estou completamente descentrada, pero sí que é verdade que unha das razóns que a mí me obligaron nese momento a marchar de Galicia, ademais de non ter traballo, que é unha razón moi poderosa, era esa sensación de periferia, de exclusión que eu tiña no ámbito da arte, da audiovisual, anda que nese momento eu facía performance, estaba máis detrás da cámara que diante da cámara, que, bueno, me congratulo de que hoxe en día se fale dun novo cinema galego, espero que continúe, pero a ver por canto tempo, porque hai un proceso de recentralización tremendamente forte que ten que ver con esta despolitización que estamos falando. Nese momento xa se falaba de un posfeminismo, el señor Dan Cameron deixa ben sentado no seu artigo posfeminismo que o feminismo como análisis político xa non ten sentido, xa que conseguira introducirse nas liñas hexemónicas do pensamento contemporáneo e que lograra xa marcar pautas definitivas na arte internacional, non sei en que arte, por suposto na do seu povo, no anglosaxón, non? Nese momento chega a España exposicións como El arte su doble, etcétera, etcétera, que, bueno, está Esther Ferrer, que eu fixen estudos de performance, e que tamén tivemos que descubrir tardíamente porque, insisto, coñecíamos máis a Martha Rosler, por certo que ten unha performance moi parecida a esta, que a Esther Ferrer. Bueno, esta podería ser a imaxe, ¿no? O meu corpo, tu corpo é un campo, o teu corpo é un campo de batalla, de Bárbara Kruger, era unha destas mulleres como Cindy Sherman, como Coco Fusco, bueno, que chegaron nese momento, según Dan Cameron, bueno, xa estábamos todas ben instaladas porque o feminismo xa pasara os discursos hexemónicos. Isto de facer hexemonía é como de facer canon, é como de facer xenealoxías de nomes, que antes decía Elena, é moi perigoso. Hai un momento en que en desacuerdos foi un dos temas que saíron, en que se facía hair story, non? Que se facían listas de mulleres que tamén foran artistas, Artemisa Gentileschi, xa sabedes, todas estas, non? Hai o libro de Winnie Chadwick, me parece que está en todas as casas, non? Pero xa para ir rematando, me gustaría decir que eso non é bastante. Hai dúas teóricas que para min foron fundamentais nesta liña de crítica a unha historiografía liberal. Por que unha historiografía de raíz liberal? Nenas, podéis ser lo que queráis, porque ya los derechos ya los tenéis, non? Eso non é pensar o marco onde se construe a idea de artista, eso non é pensar o marco histórico, e iso é que lle responde Griselda Polo Kalinda Nochlin, non? Cando ela fai un artigo famosísimo no 70
83 que se chama Por que non ten habido grandes mulleres artistas, e lle din non basta solamente facer unha lista, hai que facer políticas realmente que leven a non ter que escoller entre a maternidade e a carreira, a non ter que escoller entre ter unha vida activa ou quedarse na casa, algo que isto é triste, porque parece que estamos nos 90, pero é que sigue sendo así. E como temos pouco tempo e realmente gustaríame que abríramos o debate, gustaríame, sobre todo, sinalar o importante que foi para min e para moitas mulleres da nosa xeración a chegada das primeiras traducións da teoría fílmica feminista. A teoría fílmica eu neste momento dou clase desto, de teoría fílmica e logo se dan conta que é de teoría fílmica feminista, porque para min non falar de feminismos na clase ou non falar é o mesmo que non falar de decolonialidade ou non falar de postestructuralismo. Son teorías críticas que conformaron o século XX e que espero que sigan conformando o século XXI. Ou seja, non hai elección, non é unha cuestión de optativa. As nenas van a estudiar unha cousa que se chama teoría fílmica feminista. Non, aquí todo o mundo estudia a teoría fílmica feminista igual que todos lemos a Marx. É así de claro, me parece fundamental. Por que? Porque a teoría fílmica, dende o punto de vista da praxis e da crítica feminista, igual que a teoría da decolonialidade, foi a que desnaturalizou a mirada, foi a que nos fai pensar o concepto de representación que está absolutamente naturalizado, incluso pola teoría fílmica máis crítica, non? Ata a chegada realmente das primeiras mulleres nos 70, eu son máis de Screen, da revista Screen, que da revista Cahiers de Cinéma, ou seja, máis da liña anglófila que francesa. Me parece fundamental, para min foi fundamental ler a Laura Mulvey, ler a Annette Kuhn, ler a Anne Kaplan, ler a Teresa de Lauretis, que foi a que se inventou o término queer, por certo, que ven daí da teoría fílmica. Fagas ou non fagas cinema, si traballar no mundo da representación, non se poden obviar as aportacións que durante os derradeiros 40-50 anos ten feito a praxis e a teoría feminista. E, bueno, xa para rematar, gustaríame decir que xa non estamos na mesma, pero sí que estamos na mesma. Estamos na mesma, esta campaña de Guerrilla Girls, de Guerrilla Girls. É que estaba pensando na serie Girls, de unha serie de televisión que me dá moito que pensar. Bueno, son moi estudos culturais, que lle vou a facer, vexo moito a televisión. Unha campaña que se fixo fai máis de 20 anos, por aí, nos anos 90, que, bueno, me parece que trae a colación, incide en algo que o que comenzou a falar Elena, que deberíamos estar noutro punto, que deberíamos estar falando de outras cousas, pero que todavía é necesario estar desnuda para aparecer no Metropolitan Museum, sobre todo se estás desnuda nun cuadro. Que o 5% son artistas, son autoras, e logo podemos falar do copyleft, do concepto de autoría ou non, pero o 5% frente ao 85% que son mulleres desnudas. Gracias. Bueno, grazas a María e a Elena. Son intervencións densas e intensas. Guerrilla Girls creo que ainda está na Lóndiga, volve a haber unha retrospectiva porque volve a estar de plena actualidade. Mirade Colita na Pedrera, mirade as instalacións no Museo Marés, mirade a provocación de la Gauche Curie, mirade ela mesma. Por lo tanto, a sinoloxía non tanto unha cuestión de linguaxe como de clic, de darlle a volta ao pensamento dominante tamén, e as accións dominantes. Hai cousas nas dúas intervencións realmente moi movilizadoras.